Chámome Iria Fafián e participo en Camiños Incertos con dúas obras. A primeira da que vou falar chamase Lentitude. Trátase dun díptico mural que realicei in situ na Fundación Camilo José Cela sobre 2 plafóns de madeira. Está pensado para ser visto en 2 posicións, como alguén que empeza e que avanza por un camiño, xogando co que está por diante e o que queda por atrás. Está pintado con pintura plástica e a nivel formal mezclei unha personaxe con formas xeométricas ou semiabstractas intentando xerar un entorno onírico de cores cálidas. A seguinte obra chamase Xardín Secreto. Tamén é un díptico, esta vez de caixas de luz, que realicei en 2018. Trátase de 2 caixas feitas en madeira nas que se desarrolla unha escena. Se variamos a orde do díptico, cambiamos por completo o significado, xa que dunha casa solitaria pasamos a 2 casas contiguas. A intención é que o público teña a sensación de estar espiando a escena entre as plantas. Esta peza forma parte dun proxecto de ilustración experimental en caixas de luz que comecei en 2016. A idea do proxecto é xogar cos límites bidimensionais do papel, entremezclando con elementos como a luz e o son, para xerar atmósferas misteriosas e intimistas.